A historia da lingua galega ten as súas orixes no século IX, cando se separa do latín galaico. Nesta reportaxe afondaremos na normativa ortográfica actual e os posicionamentos que xiran arredor dela. Para elo, contamos coa axuda de Alberto Merlo e do seu cabalo que fala. Comezamos polo máis básico. Infinitivo conxugado, futuro de subxuntivo, vogais abertas e pechadas, ademais de impregnalo da nosa cultura. Rosalía, Curros, Castelao, Galloso... Realmente conseguín que comezara a integrarse na sociedade. O 3 de xullo de 1982, a Real Academia Galega e o Instituto da Lingua Galega aprobaron as normas ortográficas e morfolóxicas do idioma galego. Nace a normativa ortográfica que hoxe é oficial. Esta normativa xorde da continuidade, da construción nacional que se empeza a facer no século XIX, a partir, sobre todo, do rexurdimento, en que está ligado a un proxecto de construción nacional de Galicia como unha nación, regionalismo, nacionalismo, etc., as diferentes fases. E por que surxen esas dúas posturas ou por que se confrontan nesa década, na década de 70? Porque estaba moi próximo o ensino do galego, porque se adiviñaba que o galego, coa chegada da democracia, ia ser ensinado nas escolas, entón precisaba dunha ortografía clara, non? Entón aí surxen, ou resurxen, digamos así, esas dúas posturas, a dos que pensaban que debía ser tendente ao portugués e a dos que pensaban que debía usarse a que se tiña usado até aquela altura, non? Que era a propia do castellano. E digamos que a persoa máis importante para a postura reintegracionista, ou máis coñecida públicamente para a postura reintegracionista neses anos 70, foi Carballo Calero. El era reintegracionista. 273 millóns de persoas coas que você se pode comunicar no reintegrado. Você sabe con quantas se pode comunicar no galego da RAG? 2 millóns, só 2 millóns. A solución para a conservación da lingua é o reintegrado. E isto é así e non máis. Desde entón, a nosa relación comezou a ir a pique. Deixou de atender nas clases e perdeu todo o interese que tiña pola cultura galega para centrarse na lusófona. Coa estandarización do galego xorden algunhas discrepancias. Cales son os argumentos de cada unha das posturas? En realidade, a ortografía que temos hoxe é bastante continuadora da escrita medieval, só que coas diferencias fonéticas que se produciron, sobre todo fonéticas e morfolóxicas, que se produciron da época medieval agora. Nós non falamos como na época medieval, non falamos porque houbo moitos cambios derivados da propia deriva do galego. Houbo algúns cambios que afectan o sistema fonético, é dicir, na Idade Media había fricativas xordas e sonoras, que sei, nós decimos xaneiro e os portugueses din xaneiro, como era na Idade Media. E aí xaneiro pasou a pronunciarse igual que caixa. Nós pronunciamos igual xaneiro que caixa. E na Idade Media non, pronunciábase xaneiro, como se segue pronunciando en portugués. Dicir, isto é un dos cambios fonéticos que houve, entre outros moitos, non? O portugués continúa escribíndose máis semellante á Idade Media porque o sistema fonolóxico cambiou menos, digamos. En galego, o noso sistema actual de escritura pois é máis semellante a nosa pronunciación. O que pasou en portugués é que no século XIII, a mediados do século XIII, houve un cambio de dinastía, veu o rei Afonso Boloñés de Francia, sustituindo o seu irmán, e con el trouxe unha innovación gráfica, que foi a instauración do LH e NH para as palatais. Os fonemas palatais L e Ñ eran unha das innovacións que non había en latín e que as persoas que escribían en romance pois dicían como facemos para escribir isto que non se sabe como facer en latín. Entonces, en galego ensaiáronse diversos sistemas e eran os mesmos que había tamén en
no que é o territorio portugués, porque a lingua era a mesma. O que pasou foi que Afonso Boloñés instaurou o LH-NH a partir da súa chegada, que é máis ou menos mediados do século XIII, e esa innovación gráfica propagouse a partir da súa consellería e produciu unha real fronteira gráfica entre os textos galegos e os textos portugueses. É dicir, a partir dese momento nós podemos diferenciar claramente cales son os galegos e os portugueses polo LH e NH, porque antes a escrita era semellante. Se sabe, e xa se sabía no momento en que nasceu, e xa se sabía desde o século XIX, de facto, o galego está sucumbindo un pouco ao castellano, está se diluindo cada vez máis no castellano, internamente, digo, non? A propia saúde interna do galego, non estou falando agora da perda de falantes, sino a propia saúde interna do galego está sucumbindo un pouco ao castellano, entón, digamos que as nosas palabras, as nosas estruturas, as nosas frases, a nosa pronuncia, todo, necesita de un reforzo comunicativo para devolverlles vitalidade no uso social, non? Por exemplo, eu cando era pequeno, cando era unha crianza, pois aínda teño usado algunha vez a palabra brincar, e as persoas máis vellas da miña casa usábana constantemente, non? Posiblemente unha palabra que todos os galegos aínda teñamos na cabeza das que eran usadas polas xerazóns máis vellas. No entanto, as novas xerazóns deixaron de usala, non? E pasaron a usar a palabra castellana, jugar, ou a adaptación fonética desa palabra para ese valor concreto, non? Xogar. Que acontece? Que brincar hoxe en día xa non ten un ámbito comunicativo na Galiza que xustifique que os galegos a teñan que recuperar ou que xustifique que os galegos a teñan que usar. Digamos que hai que darlle un ámbito comunicativo, non? Para que non se perda definitivamente. E como se lle dá ese ámbito comunicativo? Bom, pois o que nos propomos é unha reforma ortográfica que dilúa a fronteira con outras variedades da lingua galego-portuguesa en que esa palabra ten vitalidade. De maneira que os galegos podan comunicar a través dela e o mundo poda comunicar cos galegos tamén a través dela, non? Imaginai que dixésemos, bom, pois as rías galegas non nos interesa promovelas, son para nós e aquí só poden ir á praia os veciños e non vamos promover o turismo nelas. Ou o marisco, como se facía antes, vamos dar ás galiñas, vamos dar aos bichos, non? E cómese aquí na casa, mas non o vamos vender nen nada. Hoxe en día non faría sentido iso, non? Bom, pois, coa lingua está acontecendo un pouco o mesmo, non? Onde os leitores participan na construção de cada aventura, jogando, brincando, produzindo sons e movimentos. Ai, perdón pola miña pronunciación. O galego e o portugués son a mesma lingua? Esa é unha pregunta que a lingüística non pode responder, porque é unha cuestión de construcións políticas. É dicir, hai un Estado portugués que construe un estándar portugués e que leva ese estándar portugués ata as súas fronteiras. Entón, a continuidade entre galego e portugués, que era unha continuidade absoluta que había no norte, rómpese porque estáse rompendo agora porque o portugués chega a través dos medios, chega a través da escola, o portugués estándar centro-sur, construído sobre o centro-sur das falas portuguesas ou das linguas portuguesas, pois aparece xa en Valença. Encontramos aí que agora pois xa non imos encontrar que din chover, ou non van dicir chover, senón que van dicir chover, non? É dicir, vai aparecer o portugués estándar aí, non? E pola parte norte, pois, claro, aquí temos o castelán, temos unha situación máis complexa, porque está o castelán, está o traído polo Estado tamén ata as súas fronteiras, está o galego estándar, que tamén chega ata as fronteiras de Galicia, pola parte sur, entón, aí acabamos creando fronteiras, pero que se crean por procesos políticos. É un debate nos que nos sentimos moi cómodos, falando de ortografía, discutindo de morfoloxía verbal e todo iso, non? De filoloxía. Entón, aí é un debate no que estamos cómodos, estamos entre nós, sabemos quen é o outro, sabemos os argumentos, sabemos o que lle podemos contestar, recoñecémonos, non? Pero é un debate completamente estéril, que o único que fai é que sentímonos cómodos dentro diso, porque iso permítenos, en certa maneira,
ignorar aquilo que realmente nos pon medo, que é que o castelán está aí na nosa porta, está se nos metendo dentro da casa. Podendo ser moi crítica co portugués, que tamén é un idioma colonial e que na Galiza funciona noutro sentido totalmente, non? De abrirnos moitísimas oportunidades a nivel de recursos, de desvincularnos da referencia do español todo o tempo, de permitirnos que se lea, que se... non sei, creo que realmente fora do microespazo de poder, que tamén serviu, digamos, para institucionalizar o galego en determinados ámbitos, eu non lle vexo moita vantaxe. 276 millóns de Non era pessoas... 73? 273 millóns de pessoas coas que você se podería comunicar no reintegrado. E você non o aprende. Pero para que non quero falar con tanta xente? Para ter máis amigos. Mira, se eu podo falar con toda esta xente, você só pode con esta pouquiña, con esta merdinha. Isto má xente, hostia. Ah, fillo da puta, agora sí me entendo. Dentro de ambas visións, hai argumentos que se distancian entre sí. Eu creo que basicamente que hai dúas cuestións. Si se cree que o galego é un idioma autónomo ou si se cree que é unha variante subalterna ao portugués. Eu, desde logo, o que creo que é un idioma autónomo é que debe ser presentado á sociedade como un idioma autónomo. Eu creo que o galego, a lingua galega ten hoxe moitas ameazas. A primeira ameaza que ten é a transmisión xeracional. Esa é a primeira e máis importante ameaza. Tamén creo que ao mellor perdernos nas disquisicións do estándar, pois pareceme que pode ser desbaldir forzas cara a un obxectivo equivocado. O noso obxectivo debe ser o mantemento da lingua galega. Porque ademais conflitúa co marco estatal, non? O sea, a realidade o que tensiona non é unha letra, non é unha grafía. Eu creo que o que tensiona é que abre un marco, non, de posibilidades. Nese sentido, creo que un superinteresante concreto é o do aforro, por exemplo. Cando se fala que non há recursos en galego, non há debuxos animados en galego, sí, non, hai ademais eso, pois moitísimos. É unha oportunidade. Penso que calquera país normal habría aproveitar esa oportunidade, non? E o feito de fechar a fronteira a receber eses materiais non fai sentido, non? Non fai sentido que as librerías galegas teñan tanta dificultade para acceder a materiais que están editados en Portugal ou no Brasil. É unha persoa que recomendou unha editorial de Planeta Tangerina é a Lafón. A Lafón a súa página web, porque obviamente non pode ir a Portugal. Mais tamén hai argumentos comuns, un interese compartido polo futuro da lingua. Non digo que sexa irrelevante, porque aí tamén estamos simbolizando posicións políticas, entón estamos nos distinguindo de outros, estamos marcando distancias, porque as discusións de ortografía nunca son só de ortografía, ás veces nin siquiera son de ortografía. É dicir, estamos discutindo de outro tipo de cousas, estamos discutindo de diferenzas ideolóxicas, diferentes proxectos políticos, etc., que simbolizamos a través de discusións normativas, ortográficas, etc. Necesitamos o portugués para ter eses modelos alternativos, necesitamos o portugués para ter modelos orais. Hai diferenzas, evidentemente, entre a fonética do galego e a fonética do portugués, pero necesitamos ter, polo menos, uns modelos alternativos nos que poder inspirarnos, que nos permitan ter elementos para construir modelos propios ou, moitas veces, coinciden co que sería bastante natural, digamos, unha expresión moi exacta, pero bueno, que sería natural que sería o desenvolvemento do galego, porque hai unhas afinidades obvias, non só históricas, senón incluso tamén en moitas cuestións de desenvolvemento entre o galego e o portugués. Debería haber moito máis comunicación con Portugal, pero non só a nivel lingüístico, creo que a nivel económico, a nivel cultural, que seguimos vivindo de costas, e creo que a sociedade galega debía ter moitísima máis comunicación
coñecer os grupos de música, coñecer a literatura, pero non parece que haxa moito interese nesa comunicación con Portugal e co mundo lusófono, porque con Brasil tamén sería a mesma cousa, non? Creo que os galegos deberíamos aproveitar esa facilidade que temos para comunicarnos co mundo portugués, porque os idiomas son estruturalmente moi semellantes e témolo facilísimo. Debería ensinarse moito máis portugués nas escolas, estou totalmente a favor diso. Creo que é unha riqueza para nós e que non se está facendo, porque pois, que non interesa, tampouco interesa a normalización do galego, e ao mellor ten algo que ver iso. A nivel institucional, refírome. Mulher banhou este mundo, na fim da sua fadiga. Aqui malícia que trouxe sentimento. Aqui a astúcia que te encanta esse ano. Ninguén de nós é futurólogo e ninguén de nós pode adiviñar o futuro e, por tanto, non sabemos as razóns ou os motivos que van escoller os falantes do futuro para usaren o galego. Non sabemos se van ser motivos máis prácticos, que poderían ser os que o levasen a usaren a normativa reintegrada para relacionarse con outros países da lusofonía, por exemplo, ou non sabemos se van ser motivos máis sentimentais que os podería levar a relacionarse co galego a través dunha normativa coa que están máis habituados pola tradición. Non o sabemos. Entón, fago un apelo ás persoas preocupadas pola normalización lingüística a non caíren na irresponsabilidade de descartar unha das vías. Habilitémolas todas e no futuro xa se verá cual é a mellor. E aínda que non sempre haxa acordos, hai un camiño que percorrer falando. Se hai uns interlocutores, unhas relacións, un posicionamento e mesmo unha nova xeración de persoas que estamos en institucións e que antes non estábamos e que temos unha relación entre nós que podemos falar de todas estas cousas. Pero falar non quere dicir estar todos de acordo, quere dicir falar. Por exemplo, a binormativa eu non o comparto. Creo que unha lingua como a nosa non pode ter dúas normas. É dicir, mesmo na escola, imaginémonos os rapaciños ensinándolles. En cambio, sí creo que debemos traballar e aplicar a Lei Paz Andrade. A Lei Paz Andrade aposta polo coñecemento do portugués como lingua nas escolas e que os rapaces e rapazas entendan que hai unha lingua irmá que non é unha descoñecida, igual que saben o castelán, poden saber perfectamente o portugués, pero non todos revoltos, sino saber que o galego é o galego, que o galego ten uns falantes, que o galego ten unha tradición histórica, que o galego ten unha maneira de entender. É dicir, a miña avoa, que era de Tui, e o meu avó de Sela, raya con Portugal, sabían perfectamente que o que eles falaban non era exactamente o que falaban da outra beira. Aínda que se entendesen, e aínda que houbese naquele momento moitas cousas comuns, non? Pero si eran irmás. Saber cal é a situación non consiste só en preguntarlle á xente ti que falas galego, falas castelán, co fillo, coa nai, etc. Senón ver cales son as actitudes, as mentalidades, as ideoloxías da xente. E iso hai que velo con estudos cualitativos. Que pensan os nosos fillos, que pensan os nosos alumnos, que pensa a xente aí fora. Saímos á rúa, que pensa a xente sobre o galego, o castelán, que fai, que está utilizando? A xente ás veces está saltando do galego para o castelán, está utilizando moitos galegos distintos. Hai moitos galegos aí fora. Hai moitos casteláns aí fora. Pero o castelán, como non é noso, pois xa non queremos sabelo. De feito, todas estas mensaxes están casi sempre dirixidas para a xente que xa fala galego. Estamos falando a nós mesmos. Non podemos deseñar accións porque non sabemos realmente que puntos temos que tocar. Onde están as nosas fortalezas, que as temos e ao mellor estamos desaproveitando, e as nosas debilidades. Entón, desde ese punto de vista, estamos nun punto moi básico aínda.
Entonces estamos esperando a que veña alguén dun poder, desde algún poder, de arriba a baixo, e que nos lo resolva. Pero non vai vir ninguén. Temos que movernos nós. E temos que facer accións de abaixo a arriba. Pero temos que saber como facer. Entón, primeiro temos que coñecer a realidade. Pero, por exemplo, hai accións de abaixo a arriba que saen da sociedade civil e que tiveron un grande éxito, moi poucas. Pero, por exemplo, o punto cal. O reintegracionismo como movemento, eu creo que un dos puntos máis fracos que tivo, e foi un pouco facer tamén da necesidade de virtude, foi o de estar sempre na rúa, non? Como ser un movimento no sentido máis de activismo, de propostas, de entusiasmo social, e aí saíron cousas interesantísimas, eu penso, non? Sobre todo nos últimos tempos as escolas sementes, que foi como pôr en práctica o de facelo, se queres algo faino, non? E creo que sei guai. Cada vez as liortas eran maiores, así que... Este debate lingüístico está pasando doutros xeitos ás novas xeracións, como a que realizou o vídeo do cabalo de Alberto Merlo, un vídeo que 3 rapaces fixeron como traballo de clase no seu último ano de instituto e que recibiu o Premio Youtubeiras. A cuestión é que todo volveu ser como antes. A idea do vídeo xurde de un traballo de clase que nos encargaron en clase de galego. Basicamente o que nos pediran fora facer unha adaptación dun relato de Os outros feirantes de Álvaro Cunqueiro. E dixemos, aquí hai un cabalo que fala? Pois este. A partir de aí xa foi xuntarnos e ir dicindo ese o cabalo fala alemán, ese se fai reintegracionista. El era tan simple que cría que por berrar moito e usar moitos ves que un xa falaba alemán. Era absurdo. Poño que con toda a liberdade da que dispuñamos e logo pois o divertido que era ir pola rúa cunha persona cunha máscara de cabalo e sobre todo tamén, por exemplo, na escena do Corte Inglés que a xente quedaba mirando para nós porque había un cabalo paseando a un humano pola rúa. El era... Podemos parar un segundo, por favor? Tamén cuestións políticas como esta, ao final, pois, axuda a sacarlle un pouco de ferro a un asunto que é peliagudo e que é conflictivo como ti mesma dixeches, pero que, por exemplo, ao final, nós no noso caso tiñamos medo de que alguén se ofendese, que tal, e non tivemos ningunha mala opinión, ni nada. De feito, precisamente, a comunidade reintegracionista, que era que nos preocupaba máis, pois porque o cabalo fala como se falase portugués, e o reintegracionismo non é iso e tal, ao final foi precisamente a que mellor o acolleu. É que ese puto animal estaba acabando co meu amigo. Ao final acabei por rebelarme e o que antes era sumisión entón traduciuse en pelexas. Nos vamos a ser as xeracións que sigamos, non? Temos poder de cambio, que pasa que non sempre usamos. Eu creo que ese é o problema. Tanto os mozos como calquer cidadán de a pé. E escollas a normativa que escollas, sempre en galego.